Mantas e sacos de dormir no IES Cotarelo Valledor de Vilaxoán para demandar melloras no ensino público. Este é un dos 15 centros de todo o país nos que a CIGA organiza peches reivindicativos para visibilizar o conflito laboral que manteñen coa Consellería de Educación. Con eles, a Central Nacionalista busca descentralizar un conflicto que din afecta a toda Galicia. Tirar tamén un pouco da creatividade para pedirlle a esta Consellería que se senta a negociar coa representación maioritaria do profesorado, que é con quen ten que negociar as condicións de traballo. Sobre a mesa demandas como a reducción de ratios ou a mellora na atención á diversidade. Este centro ten 1.113 alumnos e alumnas para unha soa orientadora. É imposible facer o traballo nesas condicións. Piden tamén máis persoal. Está moi ben comprar ordenadores, pantallas, pero aquí o que necesitamos son medios humanos para atender o alumnado, porque precisamente a falta de profesorado que máis o sufre é o alumnado que máis o precisa. No peche de Vilaxoán participaron ao longo da noite uns 30 docentes arroupados por familias e alumnado de toda a comarca. Estamos moi orgullosos de que haxa tanta xente nova e concretamente neste centro, tanto o profesorado que leva poucos anos na docencia e que está apoiando con moita forza as nosas reivindicacións. Fano desde o comezo desta loita. Tamén ponen valor que as familias e o alumnado tamén están manifestando cada vez máis o apoio que nos queren transmitir. Logo de dormir no centro, esta mañá organizaron un acto informativo coincidindo co horario de entrada e o inicio das actividades lectivas. As protestas por parte da CIGA van continuar a partir de agora cos martes negros, cos que queren explicar á comunidade educativa os motivos polos que manteñen aberto este conflito con educación.